A continuación, o secretario do Concello de Paradela, José López González, vai ler a acta do xurado do certamen. Reunidos no Salón de Sesións do excelentísimo Concello de Paradela, sendo as 12 horas do día 4 de abril de 2008, o xurado formado por os señores don José Manuel Mato Díaz, alcalde do Concello de Paradela, como presidente, don Xoán Xosé Molina Vázquez, ilustrísimo señor delegado provincial de Cultura e Deporte, don Santiago Rodríguez López, fillo do homenaxeado, don Xesús Mato Mato, crego, don Xulio Xif, funcionario da Delegación Provincial de Cultura e Deporte, e don Xavier Rodríguez Barrio, escritor, como vocais, e dona Natalia García Valcárcel, secretaria do Concello de Paradela, que dá fe do acto. Constituído xurado en forma e coa ausencia de don Xavier Rodríguez Barrio e don Santiago Rodríguez López, procedeuse a efectuar unha valoración da evolución experimentada polo certame literario dende a súa creación, estando xa na súa 13ª edición, efectuando unha balance altamente positivo por canto pesa a escasa contía ou escasa dotación económica do premio e o carácter de pequeno municipio rural do organizador, ano tras ano mantense unha importante participación frente a cadada en outros premios provinciais que contan cunha maior asignación económica, motivada en grande medida polo feito de que as obras premiadas e accésit son posteriormente publicadas pese o importante esforzo que elo supón para o Concello de Paradela. Respecto á presente edición, o xurado igualmente resalta o gran número de obras participantes con gran protagonismo das recibidas fora da comunidade autónoma. A continuación, o xurado procedeu a calificar as obras presentadas e atopadas conforme as bases no seu día aprobadas. O xurado, por anonimidade dos membros presentes, acorda, primeiro, outorgar o premio de poesía a obra presentado baixo o lema Oscuridad, titulada Hoy quiero analizar mi trayectoria. Aberto o sobre, compróbase que a obra pertence a don Feliciano Ramos Navarro con enderezo en Montoro, Córdoba. Así mesmo, o xurado acorda outorgar 2 accésits no apartado de poesía. Accésit a obra presentado baixo o lema Edgar Allan Poe, titulada O Corvo. Aberto sobre, compróbase que a obra pertence a don José López Calo con enderezo en Zaragoza. Accésit a obra presentado baixo o título Sogas. Aberto sobre, compróbase que a obra pertence a dona Cristalina López Rodríguez con enderezo en Ourense. Segundo, outorgar o premio de narrativa a obra presentada baixo o lema Hércules, titulada O día que Eva fai 33 anos. Aberto sobre, compróbase que a obra pertence a don Moisés Álvarez Jorge, con enderezo en Vedra, a Coruña. Así mesmo, o xurado acorda outorgar 2 accésits no apartado de narrativa. Accésit a obra presentada baixo o lema Mauro Mettler, titulada La Peluquera. Aberto sobre, compróbase que a obra pertence a dona Carmen Cuevas Crespo con enderezo en Liaño, en Villa Escusa, Cantabria. Accésit a obra presentado baixo o lema vainaerba.com, titulada Entre Lusco e Fusco. Aberto sobre, compróbase que a obra pertence a don Julio Romero Suárez con enderezo en Pastoriza, Arteixo, a Coruña. E para constancia do tratado, levántase a presente acta por sextuplicado exemplar que é asinado por todos os membros en Paradela na data arriba indicada, sendo as 13 horas e 30 minutos do que como secretaria dou fe. Os premiados residentes en Montoro, Córdoba, Zaragoza, Cantabria e Arteixo a Coruña disculparon a súa ausencia de hoxe, por tanto van recibir premio a continuación os 2 premiados presentes. Accesi a obra titulada Sogas, que pertence a Cristalina López Rodríguez con enderezo en Ourense. Poema Sogas, Cristalina López Rodríguez en Ourense, accésit de poesía. E o primeiro premio de narrativa foi a obra presentada baixo o lema Hércules, titulada O día que Eva fai 33 anos. O autor, Moisés Álvarez Jorge, de Vedra, a Coruña.